documentación xa está presentada e, polo tanto, confiamos en que nas próximas horas, nos próximos días, é dicir, Martiño poida estar en España para cumplir a pena que foi condenado. Según llega a España, directamente irá a prisión a cumplir la condena que tiene impuesta por el juzgado. Estaba intentando regularizar su situación allí en la isla. De hecho, parece ser que intentaba casarse con alguna mujer allí, pues para intentar favorecer ese permiso de residencia y que fuese más rápido para él. Facía unha vida totalmente normal en Cuba. Sorprendeuse cando o detiveron ou fixo como que se sorprendía, porque, segundo lle dixo a policía cubana, descoñecía que tivera nada pendente en España e pretendía regularizar a súa vida no país caribeño o máis asiña posible, mesmo casando. Esa era a situación de Martiño Ramos, alias Martín Soto, en Cuba, cuxos plans se viñeron abaixo en canto o descubriron e a colaboración policial internacional permitiu a súa detención. As autoridades españolas din que agardan traelo o máis asiña posible, pero non hai prazos fixos. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste martes 25 de novembro, unha xornada en que tamén estaremos en Lugo. Alí na Audiencia Provincial xulgan un home acusado de agredir sexualmente unha muller e unha menor de idade. Os feitos tiveron lugar en 2021 no domicilio do acusado. A Fiscalía pide para el 13 anos de prisión, a máis dunha indemnización e a prohibición de achegarse ás vítimas durante 10 anos. Hoxe é 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, unha xornada de sensibilización con actos e manifestacións en gran parte das localidades galegas. A loita contra este problema social ten moitas caras. Hoxe imos falar cunha delas, unha maxistrada especialista en igualdade e violencia machista que exerce dende os xulgados de Santiago. Asegura que a especialización dos tribunais é fundamental para protexer as vítimas e garantir que se faga xustiza nestes casos. Todos os estudios, todas as estadísticas afianzan e eu manteño que a especialización e a comarcalización é un dos grandes avances que vai a ter o sistema. Vai a simplificar, vai a dar unha resposta máis eficaz, máis rápida, máis cualificada, vai a evitar os grandes sesgos que concurren neste momento entre urbe e rural. Hai preocupación entre a veciñanza de Toén en Ourense por unha vaga de roubos en vivendas. Os ladróns entraron polo menos en 5 casas dese concello en Mugares e Piñor. Nalgúns dos asaltos, os residentes estaban no domicilio. Dende o concello fan un chamamento a extremar as precaucións e a Garda Civil pide a colaboración cidadá se se detecta a presenza de persoas sospeitosas na zona. Entraron por unha ventana lateral, palancaron, entraron na habitación, colleron o que había e saliron outra vez. Es que en Toén nunca ha sucedido una oleada tan grande de robos como hasta ahora, entonces, incertidumbre entre los vecinos, sí, porque al fin y al cabo hay muchas familias que hay mucha gente mayor. E sí que é verdade que se aumentou a Garda Civil por o pobo. Que a xente, claro, sústase porque ao velo tan cerca. Os mariscadores de Noia volven traballar estes días tras o parón forzoso por un episodio de marea vermella. As últimas analíticas confirman que a toxina que había na ría remitiu. Esta mañá a actividade era intensa nos bancos marisqueiros desta zona nunha campaña que xa ten a vista posta no Nadal. Está sendo un pouco irregular, pero bueno, por lo menos estamos traballando, que outros anos o ano anterior xa non se traballou nada. Non é que a produción sea moi boa, mas ben é todo un pouquiño pequeno, non hai tamaños grandes, pero bueno. A Japónica pagaron onte a 11,70. Pero bueno, volvo a repetir, son vísperas de Navidad, teria que subir un pouquiño. E a meixa fina só temos 1 kilo de cupo e 30 euros. Hoxe coñecemos máis detalles sobre a vida que facía Martiño Ramos en Cuba e a súa detención. Demetrio, as autoridades españolas confían en poder traelo a Xiña, pero non hai plazos fixos. Non hai un plazo fixo, non existe un tratado de extradición entre Cuba e España, e, sin embargo, sí nos confirman que hai conversas entre España e a illa de Cuba para que ese traslado para España sexa o máis rápido posible, poida cumplir aquí a súa condena. Lembremos, foi condenado a 13 anos e medio de cárcere por un delito de abusos sexuais de violación a unha menor de idade, unha nena de 12 anos que foi alumna del durante 4 anos. Fuxiu de aquí, de Ourense, no mes de xullo, pasou por Portugal, por Brasil, por Perú e chegou
a Cuba. A policía sospeita que tivo algún tipo de axuda dende a illa para poder instalarse e levar xa vida normal en tan só 4 meses. Martiño Ramos fuxiu hai 4 meses. Agora vivía na cidade da Habana. Prófugo na listaxe dos 10 fuxitivos máis buscados, tiña unha orde internacional de detención por agresión sexual agravada a unha alumna de 12 anos. Foi condenado por estes feitos a 13 anos e medio de cadea. A súa detención produciuse o pasado venres na casa na que residía na Habana. Inicialmente está tranquilo y sí que estaba en su domicilio que tenía en La Habana. Y sí que manifiesta a las fuerzas policiales que ejecutaron esa detención pues que desconocía que estaba siendo perseguido por España, que tenía algo pendiente en España. Es una estratagema, digamos, como que pudiera ser una confusión, pero en el momento que se dan cuenta que está todo ya más que hablado y confirmado, pues digamos que ya asumen su nueva situación. Vivía no barrio do Vedado, facíase pasar por fotógrafo e participaba en eventos artísticos e culturais. A súa intención era quedar en Cuba e mesmo conseguir regularizar a súa situación. Pues pasar completamente desapercibido, llevaba una vida tranquila, estaba intentando regularizar su situación allí en la isla. De hecho, parece ser que intentaba casarse con alguna mujer allí, pues para intentar favorecer ese permiso de residencia y que fuese más rápido para él. A colaboración das autoridades españolas e cubanas permitiu localizalo e proceder finalmente á súa detención. Esta persona estará en prisión, en una prisión de Cuba, hasta que judicialmente en Cuba resuelvan conceder la extradición a España. E a documentación xa está presentada e, polo tanto, confiamos en que nas próximas horas, nos próximos días, é dicir, Martiño poida estar en España para cumplir a pena que foi condenado. Unha vez chega a España, será conducido directamente á prisión para cumprir a condena imposta polo xulgado. En Lugo xulgan un mozo por agredir sexualmente dúas menores. As vítimas tiñan no momento dos feitos 15 e 17 anos. O acusado enfróntase unha pena de 13 anos de prisión, penas que pide a Fiscalía de Acusación Particular. A súa defensa solicita pola contra a libre absolución. O acusado nega os feitos. O acusado chegou á audiencia desde o cárcere onde cumpre condena por outra causa. Hoxe sentaba no banco dos acusados por 2 delitos de agresión sexual a 2 menores. Os feitos ocorreron en xuño do 2021 no domicilio do acusado. Vítimas e acusado tiñan unha relación de amizade. Segundo o escrito da Fiscalía, o mozo invitounas á súa casa, recibiunas en roupa interior e unha vez dentro propúxolles manter relacións sexuais entre os 3, pero ambas negáronse. Nese momento prodúcese a agresión. A unha delas, a máis pequena de 15 anos, violouna. As dúas declararon hoxe a porta pechada. Fiscalía e Acusación Particular pídenlle 13 anos de prisión, a prohibición de achegarse ás vítimas a menos de 500 metros e de comunicarse con elas durante 10 anos. Liberdade vixiada tras cumprir condena e inhabilitación para exercer calquera profesión que implique contacto con menores e debe indemnizar económicamente ás vítimas. Pola súa banda, a defensa pide a libre absolución. O acusado nega os feitos. O xuízo continuou xoves coa declaración do acusado. A Policía Nacional segue investigando o acoitelamento producido esta fin de semana en Santiago entre adolescentes, seno que un mozo quedou ferido de 2 coiteladas. Nestes momentos están a tomarlles declaracións ás testemuñas para poder esclarecer os feitos e dar co autor. En función destas declaracións e das imaxes recollidas polas cámaras de vixilancia e de seguridade, procederase a facer o recoñecemento fotográfico que, sen dúbida, segundo fontes policiais, estreitarán aínda máis o cerco sobre o agresor e así procederán á súa detención. Hai polémica estes días en Rianxo a conta da desaparición do retablo da ermida de San Xoán do Araño. Trátase dunha peza do barroco, catalogada e con valor patrimonial e económico. Non foi roubada. De seguida lles contamos que pasou con el, aquí no Galicia Noticias. Este é un retablo pequeno dunha capela pequena, de entre 2 e 3 metros, ancho, alto, máis ou menos, e a ver o que sería por este tipo, soy barroco, típico con 3 calles, cos anxelotes no medio e demais, é típico do estilo galego, e tería un valor o que sería para oficial máis ou menos, calculo entre 15 e 20.000 euros.
O sea, que basta, o sea, a lo mínimo un gesto o un mal tono, parar los pies. Yo en mi trabajo he avisado y he dicho que no voy a aguantar ningún tipo de maltrato verbal ni nada, que a lo mínimo me voy. Que non pasen o que pasamos nós. A xente que se abra, que non teñan medo, que porque teñan poder non poden con nós. Que se abra a xente, que denuncie. Hoxe 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, e o que acaban de escoitar son dous testemunhos de vítimas que denunciaron e gañaron, neste caso, o seu xefe, acosador e abusador. Elas contáronnos a súa historia no Galicia Noticias, pero como a elas hai moitas máis. Hoxe estivemos cunha das moitas persoas que loitan contra esta lacra, a magistrada especialista sobre igualdade e violencia sobre a muller de Santiago. Os centros de crise dan apoio 24 horas ás mulleres vítimas de violencia sexual desde o primeiro momento. En Santiago leva case un ano en funcionamento no Hospital Clínico Universitario. O centro de crise vai a facer un apoio de 24 horas a todas as vítimas de violencia sexual, presenten ou non presenten denuncia. Algo extraordinario, como está empezando a ser, estamos vendo no último trimestre. En solo este último trimestre estamos vendo que incluso menores e menores con discapacidade, con denuncias graves ou violencia sexual, acompañadas pola súa familia, están sendo acompañadas no centro de crisis para poder vir ao xulgado. A partir de xaneiro, Galicia reforza a capacidade xudicial para atender delitos de violencia de xénero con 4 novas seccións especializadas en Santiago, Ourense, A Coruña e Vigo, que se suman aos 2 xulgados xa existentes na comunidade. Todos os estudios, todas as estadísticas afianzan e eu manteño que a especialización e a comarcalización é un dos grandes avances que vai a ter o sistema. A comarcalización, por exemplo, esta próxima que vai estar en Santiago, vai levar consigo unha especialización moi desesada, vai a simplificar, vai dar unha resposta máis eficaz, máis rápida, máis cualificada, vai evitar os grandes sesgos que concurren neste momento entre urbe e rural. De acordo? Non hai vítimas de primeira categoría e vítimas de segunda categoría. Confía a magistrada que a especialización dos xulgados facilita as denuncias das vítimas que viven no rural. A metade das mulleres que viven en Pobos coñece un caso de violencia machista a súa contorna, segundo unha enquisa recente. O que vai a acontecer é que todas as concellos que se agrupen a esa comarcalización se van a beneficiar dunha especialización, dunhas fiscalías especializadas, dunha oficina de atención á vítima, dunha profesionalización de psicólogos de atención. A comarcalización suporá un incremento das denuncias de alrededor dun 30%, segundo a magistrada. Se vai a incrementar as denuncias en menos de 2 anos. Incluso pode ser que en 3 anos se necesite outro magistrado de violencia en Santiago, porque evidentemente os casos vai aumentar as denuncias aquí, se vai aumentar as denuncias de violencia sexual, porque ao estar especializado, repito, non é que haya máis violencia sexual que antes, que decir, non existe ninguna estadística que corrobore ese feito. O que si existe é que hai máis denuncias, evidentemente, se o sistema responde. Vaga de roubos nos concellos ourensáns de Toén e Barbadás. A Garda Civil ten constancia de 5 denuncias de asaltos en casas unifamiliares. Aproveitan que están baleiras para entrar e buscar algo de valor. Nun dos chalés entraron mesmo cando había alguén dentro, pero por sorte estaba na planta de arriba e non se decatou. Nunha das casas asaltadas de Mugares, no concello ourensán de Toén, entraron forzando unha fiestra lateral da planta baixa cando o fillo do propietario estaba dentro, no fallado. Yo na casa, na parte de arriba, non se dou de conta. Ladraban os cas, pero como ladran sempre, porque hai sempre animales soltos por ali e tal, pois nada, entraron por unha ventana lateral, palancárona, entraron na habitación, colleron o que había e saliron outra vez, sin máis. Roubaron xoias e cartos e fuxiron. Intentárono noutra vivenda próxima, sen éxito. Na terceira, levaron tan só roupa de cama, segundo a denuncia que puxeron as vítimas do roubo na Garda Civil. Estuvieron robando, que es gente muy profesional, que en cuestión de segundos antes de que llegue la policía ya roban y les da igual que suene la alarma. Eso, que estamos un poco asustados porque puede entrar en cualquier otra casa. En Toén nunca ha sucedido una oleada tan grande de robos como hasta ahora, entonces, incertidumbre entre los vecinos, sí, porque al fin y al cabo hay muchas familias que hay mucha gente mayor y hay otras que tienen un mogollón de niños. Que a xente, claro, asústase porque ao velo tan cerca.
Un bando do Concello de Toén advirte desta vaga de roubos e pide precaución á veciñanza e colaboración. El bando nos informaba de que hubo una oleada de robos y que estuviéramos atentos de si veíamos algún vehículo sospechoso o alguna persona que no fuera de nuestro círculo de todos los vecinos y que si viéramos cualquier cosa, pues que avisáramos tanto a Protección Civil como a la Guardia Civil. E sí que é verdade que se aumentou a Garda Civil por o pobo. Teño visto estes días tamén 2 coches da Guardia Civil e tal, bastante asiduos. Os ladróns asaltaron outras casas máis, pero xa no Concello de Barbadas. O botín en total nos 5 roubos denunciados non supera os 3.000 euros. A Garda Civil sospeita que se trata dunha banda itinerante que está a asaltar outras vivendas en Galicia. En Vigo, a Policía Nacional prendeu un home o que descubriron fuxindo dun bar onde acababa de roubar. Sucedeu de madrugada. Os axentes recibiron unha chamada que advertía de que saltara a alarma dun local. A poucos metros, na mesma rúa, estaba unha patrulla que se dirixiu ao lugar onde supostamente se estaba a producir o roubo. Ao chegar, os axentes puideron ver un home vestido de negro que saltaba dende o interior da terraza á rúa. Ao decatarse da presenza policial, o individuo emprendeu a fuxida. Os axentes deron aviso por radio da descripción do sospeitoso e da dirección que tomara. Minutos despois, outra dotación conseguía localizalo aínda a carreira. Cando viu os axentes, tratou de esconderse nos baixos dun coche aparcado na zona, pero acabou detido por un delito de roubo con forza. En Riaxo, a polémica está servida pola desaparición do retablo da ermida de San Xoán do Araño. Trátase dunha peza do barroco que os expertos valoran nuns 20.000 euros. Segundo puidemos saber, foron os propios veciños os que retiraron o retablo porque estaba deteriorado e no seu lugar pintaron o altar e colocaron un crucifixo. O que se descoñece é o destino do retablo. O silencio reinaba esta mañá ao redor da ermida de San Xoán de Araño, o mesmo que manteñen os veciños acerca da sorte que correu o retablo que presidía o altar da capela, unha peza do barroco que estaba catalogada e que ten gran valor artístico. Este é un retablo pequeno dunha capela pequena, de entre 2 e 3 metros, ancho, alto, máis ou menos, e a ver, o que sería por este tipo, soy barroco, típico con 3 calles, cos anxelotes no medio e demais, é típico do estilo galego, e tería un valor o que sería para oficial máis ou menos, calculo, entre 15 e 20.000 euros. Alguén reparou na falta do retablo e enviou estas fotos á Asociación pola Defensa do Patrimonio, a Patrigal, que o puxo en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio. No seu lugar, alguén pintou a parede e colocaron un crucifixo. Fora de cámara, veciños da zona confirmaron que foron os propios fregueses os que retiraron o retablo polo seu estado de deterioro. Unha decisión desacertada, pero que pon de relevo a falta de recursos para conservar o extenso patrimonio, sobre todo eclesiástico, do país. Este tipo de parroquias pequenas, que ten menos feligreses, que fan unha inversión, pois que ás veces a inversión que teñen que facer non poden facela. Entón, unha restauración desta peza é moi costosa e ao mellor ás veces non se pode asumir ese coste. Habría que facer un estudio de como estaba a peza, de se tiña moita carcoma, de como era o estado de humidade, tanto xa non da peza en sí, senón da capela, e despois a decisión que se tomou, que por unha parte, claro, está mal de tomala por parte dos feligreses, pero por outra parte non deixa de ser o seu propio patrimonio, non? É unha pena e debería de haber máis recursos para intentar salvaguardar todas estas pezas que nos vamos a quedar sen elas. É un patrimonio súper extenso que sí, está catalogado, pero que este catalogado non quere decir que esté completamente conservado ou que haya economía tanto de os organismos competentes como para salvaguardalo. Moitas veces se forma parte do propio, dos feligreses ou das persoas que viven nesa parroquia que son os encargados de mantelo. O párroco declinou facer declaracións sobre o destino do retablo e no lugar defenden a decisión de retiralo pola falta de recursos para restauralo. Había actividade intensa esta mañá nos areais de Noia. Os mariscadores volveron estes días ao traballo tras verense obrigados a parar por un episodio de marea vermella que lle afectaba a ría. As últimas análises confirman que a toxina remitiu. Agora toca traballar coa vista posta xa no Nadal. De seguida lles amosamos o chea que estaba a ría esta mañá de xente. O ambiente flipante, unha diversidade de gente, señoras maiores da toda a vida, que era o seu complemento da horta. Rapaces jóvenes que se reciclaron, rapaces que se criaron no mar, outros que veñen de outros traballos, un que estudiou filosofía, outro que estudiou historia, administrativos, sen unha diversidade de xente que non te atopas en outros sectores. Hoxe falta exactamente un mes pro día de Nadal e nos mercados galegos atopamos consumidores que andan xa a procura dos peixes e mariscos que van poñer á mesa, adiantándose así ás tradicionais subas de prezos de cara a estas datas.
Para que se faga unha idea, a cigala que se vende hoxe a 75 euros o kilo, o ano pasado polo Nadal venderona a 170, a máis do dobre. Ateigados de peixes e mariscos están este martes os postos deste mercado da Praza de Lugo na Coruña, malia que algunha especie como o santiaguiño escasea. Por exemplo, hubo solo 3 kilos. Ayer fixo moito vento pola tarde e faltaron moitas cousas, non hai pulpo, sabes, non hai pouco centolo. Se besugo hai moi pouco, eso ya va polas nubes. O caso é que algúns destes manxares comezaron xa a súa particular escalada de prezos. Este ano leva lume todo, Levo 17 anos na plaza e nunca os vin tan elevados porque normalmente subía o precio a partir dos festivos que hai aí en decembro. O que máis está subindo polo momento é a cigala, o camarón e a centola, porque segundo nos contan as vendedoras son os mariscos que mellor conxelan e os que están xa levando os consumidores ás súas casas, e tamén porque de cara ao Nadal poden duplicar o seu prezo. Este centolo vai sobre 22 euros, este centolo o día de Navidad, o ano pasado. O Nochebuena o ano pasado foi a 45 ou 50 euros. O percebe non conxela, pois se hai mareas non sube moito. Subir pode subir muchísimo dependiendo del tiempo, el temporal, o de sempre, lo que podan pescar ou non poden pescar. E por iso, cando aínda falta un mes para o Nadal, en moitos fogares comezaron xa a encher os conxeladores. Estoy curioseando, porque despois eu quero comparar, ¿me entiendes? E claro, tengo que apurarme un poquito porque luego máis adelante está todo máis caro. Acaba de vir un home, levou os 2 rodaballos que traía, porque dixo que claro, que estaban a 30 euros, que a mellor dentro de 15 días non os pode comprar. Las piezas que son moi bonitas de lubina, que son grandes e tal, ya llevaron para congelar. Vieiras, algún pescado de horno, que como va a subir ya lo llevan. Prefiro collelo fresco ahora e despois, se é moi caro, pois non se come como se outra cousa. Un borrapo, unha boa merluza, un bo rodaballo. Malia que é xa unha tradición que estes produtos suban de prezo, como a todos os anos vai depender da cantidade e da demanda que haxa nos días próximos ao Nadal. En Noia, os mariscadores regresaron ao traballo despois do último paro forzoso por Marea Vermella. A toxina remitiu, pero queixanse da escaseza de marisco e duns prezos aínda baixos para esta época do ano. Iria. Pois si, como vedes, os mariscadores de Noia volveron esta semana ao traballo despois do segundo parón por Marea Vermella no que vai de campaña. Iso si, non son moi optimistas porque din que hai pouco marisco de talla comercial nas praias e tampouco lles convencen os prezos. Din que as cotizacións seguen sendo baixas, sobre todo a do berberecho, e agardan que a medida que nos aproximemos ao Nadal, os prezos vayan subindo e fagan que pague a pena vir traballar. Mañá de actividade intensa nos bancos marisqueiros de Noia. Superado o parón da Marea Vermella, toca volver ás praias dende a terra e dende o mar. Vamos varias veces de parón, xa varias semanas, semana sí, semana non, 4 días sí, 3 non, levamos unha campaña moi mala. Onte fui o primeiro día e parece que ben, pero bueno, hai que ir vendo. É todo un pouquiño pequeno, non hai tamaños grandes, pero bueno, vamos tirando así malamente. Poden volver traballar, pero custa encher os raños. Este ano houbo moita cría de marisco, pero aínda non logrou medrar o suficiente como para acadar o tamaño legal de venda. Eu pensei que non engorda, porque estamos dando moita tralla á praia. Eu pensei que había que tomar outras medidas para que facer un paro biológico ou calquera outra historia para que fuera recuperando. Hai marisco, hai pouquiño e pequeniño. Un berberecho pequeniño, estáse pagando fatal. Fai falta as 4 horas e media. Se queres escoller un pouquiño o berberecho e a ameixa, así faiche falta un pouquiño de tempo. Na lonxa, a ameixa comezou a repuntar prezos pola proximidade do Nadal, pero a cotización do berberecho segue moito máis baixa do que lles gustaría. E, bueno, os precios en vísperas como estamos de Navidad debían de ser un pouquiño máis altos. Entre os paróns que tuvemos, o pouco marisco que hai, vai a precio regalado. Ahora mismo hai berberecho de cuarta, que é o único que hai, algún de terceira. Se está pagando 3 euros. A mí me sale máis barato alimentar o gato con berberechos que con pienso. A meixa ahora un pouquiño millor, pero o berberecho parece que non quere subir. O sector agarda que as cotizacións vayan subindo nas próximas semanas e que non se produzan novos paróns na actividade por culpa da toxina. Aquí en Noia xa levan 2 desde que comezou a campaña o pasado mes de outubro.
Se este martes teñen ocasión de pasear pola zona portuaria de Ferrol, saiban que está atracado ali un barco moi especial. Trátase dun buque escola, de nome Pelican of London. É un antigo pesqueiro que actualmente está destinado a tarefas de formación para oficiais da Royal Navy británica. Os seus tripulantes, preto dunha trintena, saíron hai menos dun mes dende Inglaterra. Mañá mércores partirán cara a Portugal. Vivimos tocando Dartmouth, Portsmouth, Brest en Francia y ahora estamos en Ferrol. Prácticamente todo el tiempo cuando nosotros estamos navegando estamos trabajando con las velas, todas las velas se van moviendo, cuando cambian los vientos, toda la tripulación coordinada. Los Royal Navy que están a bordo saben que yo estudié aquí en Coruña y pues ellos me pidieron muchos consejos y pues yo les dije todo lo que conozco, que la zamburiña, los pimientos de padrón, pues el asado, o sea, todo. Unha localidade galega está entre as 5 finalistas da campaña Xuntos Brillamos Máis, dunha coñecida marca de bombóns. Trátase da Vila da Guarda, que vive esta campaña con ilusión, animando a todos os galegos a votar. Unha paisaxe onde se funden o Miño e o mar, con Portugal á fronte e un encantador porto pesqueiro. A Guarda é fermosa mesmo velada pola néboa ao seu inmenso mar que se funde co río, o castro de Santa Trega que viña nos nosos libros escolares e o acolledor porto que no peor do inverno nos brinda espectaculares imaxes. Ata os de fora se decatan. Tío, é espectacular. Fisterra é impresionante, pero isto tamén lle chega, Sitio máxico, non? É un sitio moi bonito, máxico. Este ano está entre as 5 nominadas por unha marca de bombóns, Xuntos Brillamos Máis. Aínda se pode votar e son moitas as razóns. A xente está sumamente emocionada co mesmo, as asociacións, comerciantes, hosteleiros, deportistas están colaborando con nós para tratar de, efectivamente, brillar todos xuntos. O concurso xerou unha ilusión colectiva en todos os sectores desta vila, só separada de Portugal por un río. Nosotros supone para el comercio, la industria y la hostelería, bueno, es un paso importantísimo. Ya vamos bien por el camino portugués de la costa, pero si ganamos este premio de Ferrero Rocher, esta nominación, este galardón, pues bueno, va a repercutir enormemente de cara al verano, de cara a Semana Santa. Grandes cousas aquí como Tecla, temos o mar aquí presente, o sea, este pueblo ten unhas características un pouco especiales, non? O enclave de A Guarda é un enclave natural, pois case que único no mundo por lo que estamos contando, non? A desembocadura do Paimiño, aquí no Océano Atlántico, onde temos montaña, temos o río, temos o mar, temos un enclave da Rede Natura 2000. Ubicaremos el pueblo donde en realidad se merece, porque en realidad este es un Edén, este pueblo, y muchas personas hacen un Edén de este pueblo en verano, y a esas personas que queremos hacerle un llamamiento para que se recuerden que este es su Edén en verano y que aunque no estén presentes, pero que voten por nosotros. A simpatía e xenerosidade dos guardeses é outro dos seus grandes valores, porque aquí sempre te reciben cun sorriso. A colleita do kiwi galego entra na recta final con bons resultados. A principal empresa do sector en España, afincada en Ribadumia, prevé chegar ás 8.000 toneladas. Os primeiros kiwis galegos da temporada chegarán aos mercados o mes que ven, prevese que sen grandes subas de prezo. Os kiwis galegos xa están a cuberto secando e collendo o frío que precisan para gañar 12. Cando ti comes un kiwi galego vas notar que o punto de azucre é óptimo, recollémolo no punto óptimo de azucre, cuns bons niveis de materia seca e uns bons niveis de dureza que garanten unha boa vida pos-colleita. Última semana de colleita no Baixo Miño, onde se concentra a maior produción de kiwi de Galicia, onde este froito que veu da China atopou mellor a cubillo. A climatoloxía é moi boa, hai como unha especie de microclima no Baixo Miño. De feito, moitos viveiristas se concentraron ali para facer planta. No Salnés as producións son máis pequenas. Galicia é o principal produtor de España con máis da metade da colleita. Este ano non hai queixa. Este ano a colleita foi bastante ben, foi razonable. Temos uns rendimentos de 20 toneladas por hectárea, da que a planta pode chegar a 30 toneladas por hectárea. Sí que xa viñamos moi condicionados polas malas condicións da primavera, as chuvias, as temperaturas frescas na primavera e un inverno con pouco frío que nos condicionou tamén a cantidade de flor que naceu.
O kiwi quere frío. En busca dese frío, as zonas de cultivo estánse desplazando cara ao interior. Nos últimos anos estamos a observar que esa disminución das horas de frío e disminución dos días de xiada fan que comarcas interiores, aquí pois incluso comarcas das provincias de Pontevedra e da Coruña, incluso podemos xa meternos un pouco en Lugo, que serían impensables hai uns anos, poden chegar a ser aceptables para o cultivo do kiwi. Nesta campaña Kiwi Atlántico prevé chegar a 8.000 toneladas de froita que estarán nos mercados dende decembro ata maio. Non se prevé unha suba nos prezos que varía segundo o tamaño e o bonito. As pezas de porco celta como o xamóns ou a cachucha van contar cun sistema pioneiro que garantirá a súa trazabilidade. Trátase dun código QR que lles permitirá aos consumidores coñecer datos dos animais de xeito individual, como a súa idade, o seu sexo, o seu peso ou mesmo a gandería onde foron criados. En que granxa foi criado, que idade tiña ou canto pesaba o exemplar de porco celta. Son datos que a partir do ano vindeiro estarán disponibles en pezas como os xamóns, os lacóns ou as cachuchas desta raza autóctona. Para coñecelos, só haberá que escanear o código QR que van incorporar nuns precintos implantados de xeito individual pola Asociación de Criadores. Toda esa trazabilidade levámola internamente desde fai moito tempo, asociando cada un dos animales con eses precintos finales. E máis aló, con todos os produtos aos que dan lugar e o etiquetado final que se fai. E agora o que intentamos con este QR nesta primeira fase, achegar un pouco desa información ao consumidor final. Con este sistema pioneiro, a do porco celta convértese na primeira carne autóctona en ofrecer un sistema de trazabilidade total de forma individualizada, unha modernización que ponga en valor a calidade deste produto. O que ten o porco celta na cociña sobre todo é o seu sabor, a súa maneira de poder cociñar. Se pode cociñar en frío como un tataki de solombo de porco celta, podese cociñar a agulla a baixa temperatura, ten unhas características tanto organolépticas como de textura espectaculares. O porcino en xeral identificase por lotes, fanse sacrificios por lotes de animales, nas granxas identificanse por lotes. No noso caso, como temos un libro xenealóxico, cada un dos animais identifícase individualmente. Entón, toda esa información que vamos a poder aportar ahora a través desos códigos QR xa a temos rexistrada. Actualmente existen no noso país unhas 140 explotacións de porco celta que contan cuns 4.000 exemplares. Nunha segunda fase da implantación deste sistema pioneiro de códigos QR, espérase que todas as partes do cocho conten co seu propio código individualizado. En Vigo, a árbore de Nadal da Porta do Sol ten cada vez máis competencia. Unha familia de Santo André de Comesaña instalou no xardín da súa casa unha de 20 metros e pretenden que siga medrando cada ano. A decoración da vivenda converteuse nunha actividade que polo Nadal une os veciños da zona que con moi bo humor tamén reivindican máis iluminación nas parroquias. Que se preparen no centro de Vigo porque en Santo André de Comesaña veñen pisando forte. Debido al alcalde de Vigo que empezó con su árbol y nosotros, claro, dijimos, no vamos a ser menos, también un árbol en mi finca puede quedar bonito. Empezamos con un arbolito de 6 metros, el año siguiente mejoramos y lo hicimos de 12 metros. Este año ya dijimos, vamos a empezar a crecernos más y le metimos sus 20 metros con su estrella. Tenemos que llegar a los 40 metros. 46, para ser exactos, tenemos que llegar, porque él tiene los 45, el alcalde. Cada ano, a árbore e o resto da decoración medra na regueira, tanto como a unidade entre os seus veciños. Vecinos, amistades y aquí lo pasamos en grande, son noches sin dormir porque claro, trabajamos todo. Y empezamos cuando podemos, a las 8 de la tarde, 7 de la tarde, cenamos aquí todos, unos churrasquitos y vamos pensando y... Crea unión, que es lo más importante, está creando una unión importante en el pueblo. Bueno, me gusta mucho este espíritu que estamos creando, los del pueblo, porque estamos dando a conocer nuestro pueblo. Los vecinos, amigos, familia, aquí viene bastantes a ayudar. No hay queja ninguna, la verdad que no hay queja. Al final hacemos piña, entonces unos dan ideas, ahí Samuel... se le ocurren muchas cosas e el resto le enciende la mecha e tira. Compuxeron as súas propias cancións pro Nadal e con bo humor demandan máis atención á iluminación nas parroquias. Os tenemos muy apagados, queremos vida, queremos también disfrutar de la Navidad. El pueblo este nunca iluminan, vale que vivimos un poco en la fonda, pero bueno,
También tendrían que poner unas lucecitas al principio, por lo menos. Y oyes, un par de lucecitas más en el pueblo, y es que no es lo que le conlleva. Al final, poco más le va a llevar y oyes la alegría para el pueblo también, porque también somos de Vigo al final. Tenemos que ver aquí nuestro alcalde aquí, gustaría que estuviera con nosotros un año a encender las luces, porque él está colgado como yo. Al final, no sé quién está peor, si yo o él. Con este ritmo, traballo conxunto e bo humor, seguro que o conseguen. Ata aquí o tempo do Galicia Noticias, quedan xa con Marta Darriba e o Telexornal. Grazas pola súa compaña e moi boas tardes.